Ola a todos, hai uns meses estivemos facendo un alalá cos veciños de Limiñoa. Daquela xa vos adiantamos que queríamos volver a esta zona, a comarca de Bergantiños, para seguir desfrutando da súa rica e variada tradición musical. Porque houve un tempo no que en Bergantiños había grandes bailadoras e boísimas tocadoras. O que pasa que, como pasou noutros lugares, pois o seu repertorio foi quedando atrás para dar paso a outros sons que chegaban primeiro a través da radio, despois a través da televisión. As panderetas foron quedando abandonadas. E os fillos daqueles bailadores e daquelas tocadoras pois empezaron a ir aos salóns de baile e aos guateques. En fin, o caso é que moitos anos despois os netos, polo menos os netos da parroquia de Cerqueda, na Asociación Raigañas, decidiron recuperar o repertorio dos seus avós. Pasaron anos buscando jotas, muiñeiras, valses, pasodobres e conseguiron o que vos decía, un repertorio estupendo. As primeiras pandereteiras que había en Raigañas continúan tocando, eso sí, cos anos aquelas nenas convertíronse en mulleres. Algunhas tiveron que marchar para traballar, para estudiar, porque en Malpica, aínda hoxe en día, din elas que é bastante difícil vivir. Eso sí, xúntanse cada fin de semana e as pandeiretas de Raigañas, ca súa música, reivindican o cariño e o amor que teñen esas mozas pola súa terra. Hoxe son as nosas protagonistas e, ademais, teñen un disco con un título que é perfecto para convidarvos a quedar. Chámase Baila, que podes bailar. Esta é a terra das Raigañas. Malpica, Cerqueda, Cambre, Leiloio. Aquí é onde queren estar. Pero ningunha delas vive onde naceu, porque non lles é doado atopar traballo preto da casa. A pesar de que teñen o mar, é unha terra para cultivar na que se dá todo e ben. Pero fora diso, apenas hai onde empregarse como non sexa na construcción ou nos talleres de confección. Por iso as Raigañas tamén tiveron que marchar, como fixeran antes seus pais e seus avós. E aínda que a súa sexa unha emigración moi distinta, a morriña case é a mesma. A xente nova sigue marchando de aquí. Non marcha a Suiza, ou mellor, non marcha a Montevideo, pero marcha a Coruña, a Silleda, a outro sitio. Home, todos temos que desplazarnos, é dicir, non somos de Cambre, o que é o traballo ali é limitado nese sentido. Ti en Bandeira, e ti en Carballo. Eu sei que Rosario leva mal, eso. Porque é que está máis lonxe, hora e media. Mira como me dices, hora e media. Sí, hora e media, 102 kilómetros. Nacín aquí, criei-me aquí, son moito dos meus, adoro meus pais e votos moito de menos. Estou a lume e a justo, non? Tamén, estou a justo, pero, bueno, tardame en chegar o viernes. O fin de semana pasa moi rápido. E o domingo facer a maleta, arrancar, bueno, agora xa o vas levando, pero ao principio eu levo desde os 17 anos, así, ca maleta ao lombo. E chega un momento que, claro, xa parece que se abre a maleta do coche non ves a maleta e ti, ostras, é isto? Por sempre andas ca maleta do coche, roubaron a maleta. Envidio a xente que, por exemplo, están máis cerca do traballo e viven aquí, porque, claro, teñen esa vida, céntranse neso. Eu a veces dá a impresión de que non estou centrada, porque, claro, como teño dúas vidas, pois non me centro nin no que hai na nevera. Eres afortunada porque traballas cerca, creo, non? En Carballo. Eres das que te quedaches máis ou menos cerca da zona na que querías estar ou non? Sí, porque antes traballaba na Coruña. De feito, eu deixei o traballo da Coruña para virme máis cerca da casa. Malpica está-se apagando. En pesca está-se apagando, que antes era o porto máis importante en Caturas, non? De casi de Galicia. Os portos pesqueros todos pequenos eran o máis importante. Pero agora nada, agora non hai nada. Había unha flota que non collía aquí nin dentro da Dársena. E todos traían peixe, todo se vendía. E agora traes 4 peixes e non hai que non queira. Era foi te chamar hoxe, vos? Non.
Non, estaba mal tempo, claro. Sempre sí, nós andamos pola Beixura, Sí, que quero se acerca tamén. Está todo malo, está malo para todos. Para os que andam na altura, barcos grandes, 4 ou 5 homens, são 4 ou 5 famílias, é o que tem unha família ou dúas, non é o mesmo. Non é o mesmo, non. O grande fai de andar, que non sei máis que aporrar. A baixa social, que está todo imposible. De 5 ou 6 personas. Sí. O mar este ano non está nada ben, porque a mar non hai xente para ir. Que gracias aos peruanos que vieron por aí abaixo, que senón tiñan que amarrar as motoras todas. Que xa digo, a mocedade aquí non quere traballar no mar. É o mar, como din aquí, diz que é a última carta da baraza. Non, se non tes de onde ir, ves aquí, que aquí tes sempre traballo. Esta é a nosa embarcación, esta azul. Eu empecé ao mar como o meu pai aos 11 anos. Ainda andaba a escola. Eu fui-me criando aí, nesse ambiente, é esse que dei. Tuvo fillos, tuvo fillas, tuvo dúas. Eu non sei. Non ten a quen deixarlle a herencia. Non ten a quen deixarse. Vai morrer con nós. Sí. Isto está unha pena que se acabe. E daba de comer. Aí abaixo xa está o mar. Esta é a devesa de San Bartolomé. É bueno, é bonito porque parece o típico bosque de cando os cuentos, cando che contaban un cuento, o típico bosque que te imaginabas, non? É un pouco así. Co sol, cas sombras, cas castañas. É que a parte de inverno era cando viña meu pai, de Suiza. Entón, el estaba casi todos os días asaba castañas. Aquí non hai máis en baixo. Ainda son boas, mira. É estar asando castañas e ese olor, ese mezcla de olor do lume co das castañas asadas e estar todos xuntos. Non sei, son cousas que che quedan, non? Esta é a mellor calefacción que hai. Cando non bota fume, claro. E despois tamén me acordo cando chamaban de Suiza, porque aquí en Cambre había... En casas particulares creo que habían 2 teléfonos. Despois había un teléfono público nun bar que hai aí arriba. E o que facían eran os emigrantes chamaban, avisaban ao taberneiro, para que fora avisar as familias que a tal hora volvían a chamar. E daquela viña da taberna, viña polas casas, avisando, pois a ti vai te chamar a 6, a ti vai te chamar a 6:30. Alo íbamos todos cara a taberna, esperar a que chamara meu pai, a máis, bueno, un pouco todos a esperar a que chamaran de Suiza. Era simpático, eu do que me acordo, pequena, porque me chamaba moita atención. Cando viñan, resulta que en Cambre non quedaba ninguén. As mulleres todas á peluquería. Todas, para ir buscar aos que viñan de Suiza. Ao mellor chegaba o avión, eu que sei, ás 7 da tarde, unha cousa así. Ás 2 xa estábamos marchando cara a Santiago. Non vai a ser que pasara algo na carretera e había que ir cun tempo. E, bueno, cando viñan, en 2 días non salíamos os rapaces, non salíamos da casa, porque chocolates suizos que daquela era, bueno, caramelos que miña nai escondíos para que non nos coméramos todos xuntos. E escondíos tamén que aparecían dali a 3 meses, cheos de formigas. Mamá. E que botabades de menos os nenos naquele universo de tantas mulleres e tan poucos homes? A figura do pai sempre estaba presente, é dicir, nese caso as nais fixaron unha labor extraordinaria no sentido de que mira, escribiu papá, escríbille unha carta a papá, vamos falar con papá, mira que xa falta pouco para que veña papá. E agora? E agora conscientes de intentar recuperar o tempo perdido. E podes recuperar o tempo perdido, Cristina? Afortunadamente sí. Afortunadamente sí. Escribíache unha carta, era de noite non vía.
raigañas aprenderon das aboas un xeito de divertirse ca música, cantando e bailando. Pero a vida que levan pouco ten que ver coa que levaron as súas maiores. Xa non cosen as redes nin aran a terra. Para as que non marcharon a gran saída laboral son os talleres de confección. Por iso Anxos lle dá tan dura a bicicleta, porque pasa moitas horas sentada diante da máquina de coser. Aquí facemos camisa de caballero. Isto chamase cuello campeón. Para poñer a ballenilla, para que o cuello este máis reforzado. É unha cadena e faise sempre o mismo, menos os comodíns. Eu son comodín, fajo apoio, donde fajo falta, fajo de todo, máis ou menos. Pola crise, además que desde que abriu o comercio, hai comercio libre, e agora non lle costa nada mandar o traballo para facer afora, ou mandalo a países como China ou Marruecos, porque claro, pensas que se estudiar ou tal, ves que as túas compañeiras se cada teñen un traballo mellor donde ganan máis cartos, pero bueno, eu aquí estou moi a justo. Sí que era a tradición que todas as nenas ao salir do colexio aprenderan a coser. Que che diga aquí, Cris. Cris? Os brans. Sí, sí. Como os brans? Que pasaba nos brans? Os brans de salir da escola, pois, para non andar todo o día de varanda, a coser. Creo que casi todas as do grupo, nun momento ou noutro, coseron. Casi todas? Casi todas. Todas non? Bueno, algunhas escapamos. Se aprendía a coser, pois tiña que poñerme a máquina. O taller ten tantos anos como a min. Os pais estaban emigrados e ao vir pa aquí, cando eu nacín, pois montaron o taller fai 30 anos. O único que seguiu un pouco no campo foi meu irmán o maior. Están comprando maquinaria aquí de talleres que cerran, están a vendendo en Marruecos porque están levando todo palo. Vas vendo desde aquí a evolución que teñen os talleres de toda a zona e como están menguando, como están indo a menos. E este é un dos talleres pequenos que se sigue mantendo hasta que miña nai aguante. Ainda hoxe, preto da xubilación, a nai de Sofía érguese ás 5 da mañá e está no taller ata as 9 da noite. Esta familia é unha verdadeira saga dedicada á confección. O avó de Sofía foi xastre e 4 dos seus tíos tamén tiveron un taller. Nesta casa viviron en primeira persoa o crecemento de Inditex. A gran empresa ia medrando e cada vez facíanlle falta máis talleres. Gracias a isto, as mulleres da zona puideron axudar a economía das súas familias, pero entón chegaron outros problemas. A maior parte da xente que está traballando aquí son mulleres, as que mantiñan as casas. Se queren manter un posto de traballo e traer un sueldo a casa, non poden cuidar os seus maiores. Entonces aí hai un conflicto. E sobre todo eso, o mundo rural, pois xente maior que non se pode cuidar sola, que necesita apoio. Mira, abuela, Esther. E abuela? Oh, e ora outra abuela, máis o abuelo, veña. Procuro vir todas as semanas para non perder ese vínculo, porque claro, estamos moi lonxe e se empezo a non vir, pois teño medo de que a nena, pois, que perde ese vínculo cos abuelos e non quero que se perda, claro. Eu canso. Ale, xa está. Eu, cando se abriu isto, tiña 6 anos. E nada, aquí foi onde me criei. Fixemos vida sempre aquí. Era pequena, non lle chegaba a máquina do café, poñíamos en riba dunha caixa para facer os cafés. Nós dicimos, bueno, a vida que levaron papá máis mamá, pois, jolín, nós non queremos. Porque eles nunca cerraron un día. E daquela, claro, é un traballo moi atado, que é o que di ela, ainda que non haxa xente, tens que estar. Cando o abuelo e a abuela se xubilen, que vai a pasar con este bar que se chama? As Marías. As Marías. Que vai a pasar cas Marías? As Marías chegaron ao seu fin. Chega ao seu fin. A mí dá moita pena. Porque... Vai pechar? Sí. E a mí dá moita pena, porque eu criei-me aquí. O bar foi a nosa cociña, a nosa sala de estar, a nosa vida foi aquí. Nós na casa íbamos dormir, nada máis. E aquí, toda a vida, aquí. Hola, Carmilla, non trouxeche a pandereta? A pandereta? Onde vai a pandereta?
Carmiña naceu prácticamente tocando a pandereta. Casi. Contame esa historia. Chaches a tocar a pandereta, a bandeira, con contraccións. Sí. O medo que tiña ele era estar cantando e... Que romper augas, non me digas máis. Mira, mentres que foi a actuación non me enterei, Ves, acabamos de encontrar un remedio. Nada de respiracións, ni nada de cosas extrañas. Tocar a pandereta. Non me enterei. Despois xa, o que acabar, dixo, veña, agora sí que marchamos. Íbamos, el collíome, pois veña, vamos, correndo, dixo, a modo, vai a modo. E despois xa naciu o día seguinte. Non naceu no escenario, pero casi. Casi. Mamá, claro. Estabas ti ali, que te acordas? E si foi que despois dixeronme, eles fixeronme unha poesía e puñen esta nosa Carme a de ser moi festixeira, porque a víspera de nacer a súa nai aínda cantou na bandeira. El que canta las espanta y el que llora las contenta y el que no canta ni llora le sale la misma cuenta. Ay la la la, ay la la la, ay la la la, ay la la la. É lóxico que os fillos destas mulleres lles saian festeiros, porque antes de nacer xa lles meten o ritmo no corpo. E se non mirade para aí, Susana non deixa de petar con forza esa lata de pimentón a pesar de estar esperando o seu primeiro fillo. Cando naza, será o terceiro pequeno do grupo, despois dicía, e de Carmen. Porque a pesar de ser 9 mulleres, só 3 das raigañas son nais. Son poucos nenos, sí, e ademais viven fora. Tanto é así que as 2 escolas unitarias de Cerqueda, nas que elas aprenderon as primeiras letras, xa pecharon. Cantas raigañiñas queres ter? Hai raigañiños tamén, Bueno, hai que darlle un pouco. Xa estamos, me parece a mí que queres raigañiño, xa empezamos con matiz. Hai que dar un pouco de todo. Queres raigañiño? Nada, dame igual. O que veña. Hai preferencia, non hai. E vas a enseñar a tocar a pandereta? A malagaita, máis o que son, a bailar. Pero despois, igual, iso de ir por aí os fins de semana e xuntarse cas colegas e tomar o licor café. Ben con nós, hombre. Hai outras raigañiñas pequenas tamén, Sí. Xa tes planeado. Todo pensado. Hombre. Eu non sei se intentas inculcarlle a nena pois esa paixón que ti sentes pola música, polas tradicións, polo sitio, porque estades moi enganchadas, con perdón, a este sitio. É verdade. Espero que collemos en Cerqueda, ou se non por aquí, para poder tirar para aquí. Me parece a min que... Bueno, hai vos non se sabe, eu ia buscar tamén. Vaya Celestina, eu ia buscar tamén. Estas mozas son capaces de inventar calquera cousa con tal de tirar para a terra. Mirade como é, que o primeiro día da semana que aprendeu a nomear Icía, a filla de Begoña, cando era pequeniña, foi o venres, o día que arrancaban da Coruña para Cerqueda. Porque os paseos que dá por ali con mamá e con papá non teñen prezo. Sobre todo ca cantidade de cousas que lle conta seu pai, Xosé Manuel, que sabe moitísimo de historia. E así como mamá lle inculca o amor polos cantares das aboas, papá apréndelle que a súa terra está chea de cousas interesantísimas. Pois mira, aquí viñase moer o millo para as vacas e o trigo para facer filloas. Este é un cementerio. E aquí enterrábanse os mortos de hai 5.000 anos. Que che parece? Este dolmen tamén ten a súa lenda, que non fala de ouro, senón que fala dunha muller constructora, unha moura que transportou as pedras á cabeza mentres fiaba e lle daba o peito a un meniño, non? Os sitios que fomos hoxes solémonos recorrer moi habitualmente porque son sitios que nos gusta ir e volver, verdad? Sí. Toquelle a pandeireta e a abuelita. A ver como toca a pandeireta. A ver, mire, como posa man, a ver. La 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 la. Bien, bien, bien.
Ben, moi ben. Teñen ese costumbre de zaupar, de petar no coiro da pandeireta e nós non facíamos eso. Agora non nos quito creto, madriña. Eu non quito creto, pero como as dantes non toco. Faltalle moito. A máis deso que hai alo menos 10 ou 20 anos que van ensaiar. E digo, eu ainda non sabedes tocar a pandeireta? Todos os viernes, cando non se sexa o marcho, logo onde vas? Vou ensaiar e levas 20 anos tocando a pandeireta e ainda non sabes. Ainda non sabes, sí, señores. E chegar ali é como descargar todas as cousas da semana. E Juan ten todo, Cando toca unha, Juan ten todo. Pode servir aquí. Sí. O caforras en terapias. Así estas irmás maiores que nunca tuven, pois que me din Noelia, tal, Noelia. Me cago no quecho, Noelia. Chego o fin de semana, vas para o ensaio, dase a pandeireta todo que zorrejas e aí o que faja falta. Botas a carraxe toda da semana fora e despois vamos tomar un miño. Ahora vamos todas, en manada. Cafés, jajaja, jijiji, contando chistes, contando experiencias, contando desafógaste. Os chupitos, os cafés, polas amistades. Tamén cantamos, Ás veces tamén cantamos. Está claro que para as raigañas o ensaio é moito máis que música. E aprenderan ou non a tocar despois de 20 anos, como día a boa de Rosario, agora son elas as mestras. Noelia da clase de pandeireta, e fixadevos que curioso, a maioría dos alumnos poderían ser seus pais ou seus avós. Esta xeración ten que aprender dos máis novos, cando o normal sería que aprendesen dos seus maiores, pero quedaron da cabalo entre a fin das fiadas e as modernas escolas da pandeireta. Eu enseñolle a eles o pouco que tal, eles a min, de feito, enseñanme, Canito enseñou-me a cantar, que é precioso. Sí, sabes, é unha cousa... Aprendo máis eu deles que lle podo enseñar eu eles. Eu xa non collo unhas foliadas. Non collemos xa o baile do salón, viña xe o bando de música a tocar, os feiteiros, non collemos eso. Non collemos nada de foliadas como había antes nas casas. Cando iban po chama que chamas o sobrado. Iban para arriba, veña foliada. Para deste, a miña abuela, todas sabían fiadas. Tocamos as feiteiras, e con todas tocar a pandeira te fiar. Si para non collemos esos mundos, o sea, depois non acabouse. Por que queren ir a aprender a tocar a pandeireta? Eles que din? Eles din, palabras textuales, unha asignatura que tiñan pendente. Que bueno, pois por motivos non puderon facer antes, e agora viron a oportunidade, están jubilados, teñen o tempo e as ganas tamén, moitas ganas, moitísimas. É curioso, eso de que a xeración perdida da pandereta, digamos así, este ahora aprendendo dos que eran netos, non? Máis ben. Ti vives tamén cos teus avós e con tua nai. Sí. E é unha cosa que tamén me creo que me contes, porque eso foi unha cosa que se perdeu. Antes vivían varias xeracións dentro dunha mesma casa. Vivían os avós, os fillos e os netos, pero eso agora perdeuse. E hai moitos netos que perderon a oportunidade de vivir cos avós. No teu caso, ti como vives eso? Eu ben. De feito, costaríame moito marchar de aí, por meus avós. Ei, ven o tempo das follas, o tempo das esfolladas, para comer coas nenas 4 castañas asadas. Para comer coas nenas 4 castañas asadas.
Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Soy morena, tuvo la culpa la nieve de no repartir conmigo de la blancura que tiene. Ay, a la la, ay, a la la, ay, a la la, ay, a lo le. Lumay, Marustina, lumay, como a tú, ay, a mía. Cas cancións que aprenderon dos avós despois de anos de recollida, as raigañas construíron o seu repertorio e ata gravaron un disco. O disco mantivo as unidas nun momento no que a vida as levaba por camiños diferentes. E a música da comarca de Bergantiños, a súa música, é hoxe para elas a excusa perfecta que sempre andan buscando para volver á terra. Como empezou o tema de empezar a recoller as pezas dos avós, das aboas, de facer a recollida que fixestes durante un montón de anos, non? Bueno, fixose na asociación. Xa que Andaina organizou unha recollida aquí, xuntouse, bueno, moitísima xente aí, pero unha cantidad tremenda, e de repente chegou o noso avó, bueno, que é o avó de Susana máis meu, e entrou, sí, Julio, entra para dentro e tal, e aparte que quita a chaqueta, pon así os ombros, en plan, vamos... Rafael, sí, Emilio Tucci. Entra así, tal, vai paseando, tal, e nos dixemos, bueno, vir a ver, non? Porque nadie fora chamar, ni nada, non sabíamos. Claro. E chegou ali, puxos a bailar a Ribeirana e nos quedamos así. Tantos anos sin bailar e sin tocar, e de repente tuveron toda a tarde tocando e bailando. É que eu recordo da recollida esa famosa, que foi a primeira que houve, que foi a que nos abriu os ollos do que tiñamos de arredor, que non nos enteráramos hasta daquela. Ti vías que a xente saía a bailar espontaneamente, sin ter que andar rogándolle ni nada. Había un montón de xente. Como fixeran toda a vida. Sí, como si fora normal, que realmente é normal, pero bueno. Como se non pasaran eses Sí, anos. unha señora, Socorra da Locaia, acordádesvos, que levaba 13 anos sin salir da casa. Non salira da casa en 13 anos. E aquel día saliu. Estuvo toda a tarde tocando. E o coiro sangrando, e ela cos... Pero ela seguía, o sea, impresionante, impresionante. Impresionante. Que emocionante. Moi emocionante, sí. Alguén me dixo que arredara esa voz fermosa que tiña. Sí, bueno, xa quixera. Eso dicímoslo nós que sí. Ela tocou sempre, cantou desde nena. O sea, desde empezou a salir, bueno, as fiadas e todo xa sendo moi nenos, non? Ela sempre di que antes a xente que cantaba moito. Cantaba a xente traballando, cantabas na casa, cantabas cando ibas andando polo camiño. Pero eso era co medo. Diz que cantaban para espantar o medo. Para espantar o medo, sí. Para non ver a Santa Compaña. Para non ver a Santa Compaña. Oh, aí hai alguén? Non, serán paxaros. Este día viño do Ceán andando, e fixosemos de noite, tía. Moi E ben. viñemos eu máis Javi. Que medo ganamos. Que medo. Oíamos ruidos, e tal, viñemos así, ao máximo. Pois antes, sí que viñamos veces por aquí. Sí. Moitas. E sobre todo para ir á misa. Ou para ir á tua casa. Bueno, antes ainda viñamos á misa. Antes viñamos á misa. É un atallo porque... Sobre todo viñamos sempre á misa. Aquí realmente chegas en 5 minutos. Pola carretera hai que dar moita volta. Sí. E por aquí a xente utiliza aínda. Sí. A xente maior para vir para a misa e polo verán isto é moi fresco. Sí, porque hai sombra. E de inverno, aunque chova nesta zona tan cerrada en Montemolles, está ben. De aí vimos. Sí. Esa cerqueda mesmo, xunto á iglesia. Ali, o ves? cementerio. Vimos aí, esa cerqueda. Pareceche que é moita distancia, así sí que é moita distancia. Pero por aquí... andando. Pero por aquí estás en 10 minutos. Sí, en 10 minutos, xa apuras un pouco. 5. Eu teño ido correndo. Sí, eu teño chegado antes. Tamén. Non me gravetes a mí. Hola, Ramona. Boa tarde. Pois a bola que te tratan a ti, veña. Este calviño... O famoso calviño. Era un buscar as espadas. Non me quero acordar delas, cando había que ir polas espadas. Pasa agora cargar con elas, secalas, mallalas, escollelas. E vendelas. E vendelas. A abuela nisso entretiñase moito, acordas? Sí. Sempre que ibas ali estaba cas falas. Entrei na Coruña cantando, preguntaronme onde era.
Preguntaronme donde era. Aí da parroquia de Cerqueda, daquela bendita terra. Os viernes cando viña para casa, paraba no bus ali na carretera general e viña andando, vai. Eu cando xa empezaba a ver os pinos eses, eu revivía xa, sabes? O sea, tampouco é que sea consciente de decir, Dios, que namorada estou da miña terra. Creo que é algo que vai con seres feliz nun sitio, eso vai sempre contigo, non? Vais pa onde vais. Teretas de Raigañas que a súa música reivindican o cariño e o amor que teñen esas mozas pola súa terra. Hoxe son as nosas protagonistas e ademais teñen un disco con un título que é perfecto para convidarvos a quedar. Chámase Baila, que podes bailar. Esta é a terra das Raigañas. Malpica, Cerqueda, Cambre, Leiloio. Aquí é onde queren estar. Pero ningunha delas vive onde naceu, porque non lles é doado atopar traballo preto da casa. A pesar de que teñen o mar, é unha terra para cultivar na que se dá todo e ben. Pero fora diso, apenas hai onde empregarse como non sexa na construcción ou nos talleres de confección. Por iso as Raigañas tamén tiveron que marchar, como fixeran antes seus pais e seus avós, e aínda que a súa sexa unha emigración moi distinta, a morriña case é a mesma. A xente nova sigue marchando de aquí. Non marcha a Suiza, ou mellor, non marcha a Montevideo, pero marcha a Coruña, a Silleda, a outro sitio. Home, todos temos que desplazarnos, é dicir, non somos de Cambre, o que é o traballo ali é limitado nese sentido. Ti en Bandeira, e ti en Carballo. Eu sei que Rosario leva mal, eso. Porque é que está máis lonxe, hora e media. Ola a todos, hai uns meses estivemos facendo un alalá cos veciños de Limiñoa. Daquela xa vos adiantamos que queríamos volver a esta zona, a comarca de Bergantiños, para seguir desfrutando da súa rica e variada tradición musical. Porque houve un tempo no que en Bergantiños había grandes bailadoras e boísimas tocadoras. O que pasa que, como pasou noutros lugares, pois o seu repertorio foi quedando atrás para dar paso a outros sons que chegaban primeiro a través da radio, despois a través da televisión. As panderetas foron quedando abandonadas. E os fillos daqueles bailadores
bailadores e daquelas tocadoras pois empezaron a ir aos salóns de baile e aos guateques. En fin, o caso é que moitos anos despois os netos, polo menos os netos da parroquia de Cerqueda na Asociación Raigañas, decidiron recuperar o repertorio dos seus avós. Pasaron anos buscando jotas, muiñeiras, valses, pasodobres e conseguiron o que vos decía, un repertorio estupendo. As primeiras pandereteiras que había en Raigañas continúan tocando, eso sí, cos anos aquelas nenas convertíronse en mulleres. Algunhas tiveron que marchar para traballar, para estudiar, porque en Malpica, aínda hoxe en día, din elas que é bastante difícil vivir. Eso sí, xúntanse cada fin de semana e as